Ola, boa tarde, benvidas e benvidos unha tarde máis ao curso de Lingua e Cultura Galegas da Aula Galicia Aberta. Hoxe, nesta sesión que comezamos, pois, como sempre, ímonos mover a un punto xeográfico concreto onde nos esperan unhas persoas que nos van presentar pois, un vídeo fermosísimo, como sempre. En este caso, viaxamos ata Amoedo. Volvemos a estar no lugar de Pazos de Borbén, en Pontevedra, despois falaremos máis pormenorizadamente sobre isto, e hoxe as persoas encargadas de abrir a sesión, a persoa neste caso encargada de abrir a sesión, é un veciño chamado Serafín Amoedo Peso, tamén coñecido polo seu alcume ou polo seu sobrenome como o Moucho, e está acompañado dunha veciña e vannos interpretar unha peza tradicional excelente. No vídeo ides poder, aparte de escoitalos cantar, ides tamén poder escoitar o pandeiro máis os ferriños que están interpretados, tocados por estas dúas persoas. Dentro o vídeo. Al amanecer se marcha el tren, va mi amor y me voy a llorar. Al amanecer se marcha el tren, va mi amor y me voy a llorar. No la lleves, maquinista, no la lleves, por favor, porque si tú me la llevas, qué pena me muero yo. Ese é Non toques. Isto estaba... a Ribeirana. Está. Que toque. Vai, pero outro ferro máis, pois. No, sí, ven. Que toque, Enténdese ben, sí. Pero non hai outro ferro por aí. E a Jota Serafín? E agora... Ben, pois excelente vídeo e, como os dicía, volvemos a Pazos de Borbén, no caso concreto de hoxe estamos en Amoedo, e lembramos que pertence á provincia de Pontevedra. Como recordatorio, porque sei que xa pasamos varias veces por este lugar, como vedes, lugar moi rico en tradición musical e, polo tanto, tamén cultural e lingüística non de Galicia, lembro que estamos na comarca de Vigo, formada polo Porriño, Baiona, Fornelos de Montes, Gondomar, Mos, Nigrán, Pazos de Borbén, Redondela, Salceda de Casela, Soutomaior e Vigo. Os lugares de interese, pois traemos algúns novos, por exemplo, os Muiños e o Cruceiro de Lamasusán, dos que creo que falamos brevemente en algunha das sesións anteriores, pero agora sí que se atopan pois moito máis neste núcleo de Amoedo no que nos atopamos hoxe, o Miradoiro do Santo Aparecido, ou as Fragas do Barragán, entre outros moitísimos lugares, non só no exterior, senón tamén pois monumentos e outras actividades tamén de lecer no interior que poden atoparse nesta comarca tan densa e tan poboada e tan grande como pode ser a de Vigo. Sobre as festas e celebracións, pois temos a Romaría de San Amaro de Amoedo, no lugar propio de Amoedo, e aquí na imaxe que acompaña a diapositiva temos unha foto, unha imaxe das fragas do río Barragán. Como sempre, na recomendación deste inicio, recoméndoos que se tedes a ocasión, pois pasedes tamén por algún destes lugares de interese para coñecer máis de cerca e máis de forma máis profunda estas cuestións da paisaxe galega que tamén son tema de falar, non, aquí nas tardes dos martes. Hoxe, como novidade, é algo que iremos repetindo nas sesións seguintes, non temos diapositiva de sociolingüística, digamos que non temos esa parte de lingua e sociedade que xa viña sendo habitual que formara parte das clases dos martes. Por qué? Pois porque xa pasamos por prácticamente todas as áreas dialectolóxicas non do galego en Galicia.
Polo tanto, imos ir introducindo uns contidos novos nesta segunda parte e, cando cheguemos a algunhas áreas sociolingüísticas, dialectais e demais que non falaramos en sesións anteriores, pois volveremos traer ese contido. Por agora, se queredes saber máis sobre a situación sociolingüística de Pazos de Borbén, neste caso, temos dúas ou, se non me equivoco, 2 ou 3 sesións anteriores nas que xa pasamos sobre esta área e, polo tanto, xa falamos da súa situación sociolingüística. Aproveito para dicirvos que non perdades a ocasión de consultar esta información que sempre temos colgada na páxina web de Galicia Aberta. Polo tanto, que traemos hoxe de novo? Pois un pouco de literatura. Como ata o día de hoxe non falamos sobre literatura, sí que falamos sobre libros, pero non falamos propiamente sobre literatura, traemos uns pequenos apuntes para que poidamos ir pois coñecendo un pouco máis tamén desta cuestión moi importante, moi interesante dentro da lingua e da cultura galegas. Dígovos aquí algúns datos de interese e vese pois o esquelete de algunha forma da literatura galega dende hai moitos séculos, dende o século XIII, pasando polo XV, o XX, o XIX, ata chegar a finais do XX e do XXI, digamos que son bastantes séculos de literatura e iremos vendo brevemente que pasa en cada unha destas épocas. Para que poidades ver e apreciar mellor cada unha destas épocas que aparece recollida nesta diapositiva, neste esquelete que vos dicía aquí, agora iremos reparando en cada unha destas liñas temporais, non? Simplemente para que despois poidades acceder a esta información ou a estas diapositivas e poidades identificar como está estruturada esta diapositiva en concreto, tedes unha lenda na parte baixa da imaxe á dereita que identifica as cores coa información que achega cada unha delas. Por exemplo, en azul sempre recollemos o movimento, como se chama ese movimento literario da época ou como se chaman os movimentos literarios da época, non? Das épocas que marcaron precisamente as características literarias do momento. Na cor verde tedes as autoras ou os autores máis representativas e representativos. En amarelo temos as obras. En medio vermello están os acontecementos importantes que podemos destacar que ao mellor sí que determinaron o devir dunha época concreta e en marrón claro tedes a actividade. Así sería como poderíades interpretar de mellor forma este esquema que temos aquí. Así que pasamos directamente a este século XIII, do século XIII ao XV, que temos a literatura medieval. Como sabedes, en Galicia, a literatura medieval sempre foi unha cuestión de grande interese, moi importante, porque é unha cuestión moi rica. A literatura medieval en Galicia está fortemente nutrida e temos pois obras tan importantes como seguro que é recoñecidísimo Cancioneiro de Axuda ou outros cancioneiros que son menos coñecidos como o Cancioneiro da Coloqui Biancuti ou o Cancioneiro da Vaticana ou o Pergamiño Vindel. Non sei se tiveste desa ocasión, o mellor de ver de cerca algunhas veces o pergamiño Vindel, que sí que é algo que se pode, que ás veces temos a sorte de observar, de visitar cando se atopa nalgún museo, nalgún lugar. Se non o fixestes, pois sempre podedes estar pendentes para facelo. Brevemente, como vos dicía, imos saltar de etapas porque obviamente non nos dá o tempo para falar pormenorizadamente de cada unha delas, pero que saibades que quede non na nosa memoria colectiva de alguna forma que a literatura medieval galega é unha literatura fortísima, moi importante, con moitos cancioneiros galego-portugueses que son fundamentais en toda a tradición literaria que ven posteriormente. Do século XVI ao século XVII, que podemos dicir aquí? Pouca cousa, séculos escuros, a peor época ou unha das peores épocas dentro da transmisión da literatura e da lingua galegas, non? Doma castración de Galicia, chamámolle aquí a abundancia de textos notariais e que temos moitos textos ao mellor anteriores e de súpeto pois córtase por completo a escrita en galego, non? Precisamente pois por esta cuestión histórica, non? Que fixo que o galego pois fose prohibido, sepultado, que a nobreza ocupara, a nobreza de Castela, polo tanto, castelán falante, ocupara postos relevantes e, polo tanto, o galego queda relegado ao tradicional, ao rural e ás persoas do común, digamos.
Con todo, podemos destacar as décimas o Apóstolo Santiago, que tamén é unha produción escrita en galego, ou un famoso entremés, un famoso entremés famoso, como vos digo aquí, vai a redundancia, sobre a pesca no río Miño. Tamén son pois pequenas atisbos, non? De que se podía seguir existindo unha fenda onde se colaba o galego tamén na literatura. Pasamos ao século XVIII e temos a Ilustración. A persoa máis relevante, digamos, nesta época da Ilustración relacionada con Galicia, co galego, polo tanto, sería o padre Feijóo, o padre Sarmiento na literatura popular. Que destacamos? Que obras destacamos? Pois, por exemplo, as coplas de Entroido, os reis, os maios, as regueifas, toda esta literatura popular recollida tamén durante esta época, toda esta literatura popular da que beben moitas das cantigas, dos cantos tradicionais e demais, moitas proveñen desta época. Polo tanto, fixadevos, as coplas de Entroido, os cantos de reis, por exemplo, os maios ou as regueifas, tamén os cantos de Berce, nalgúnha ocasión, veñen desta época da Ilustración, do século XVIII. No século XVIII temos tamén artigos de prensa en galego que se recollen como coa categoría ou coa etiqueta, se queredes, de textos propagandísticos contra os franceses. Neste caso, sí que temos bastantes textos que tratan este problema, non? Esta problemática, mellor dito, onde se recollen pois as protestas do pobo galego contra os franceses, neste caso. En movimento temos os xogos florais. Agora, a partir do século XVIII, pois, empezan a vir a certames literarios ou iniciativas, non? Literarias que fan que a literatura ou a escrita en galego se poña no centro e se reivindique de alguna forma a necesidade que se ten, non? Como sociedade, como cultura e como país, neste caso, de escribir e recoller documentos escritos na lingua propia. Sobre todo porque nos atopamos pois nunha etapa histórica que ven dunha represión total e absoluta, non, do idioma. Polo tanto, é un xérmolo, un novo florecer, un novo renacer esta época da Ilustración. Século XVIII, como vos dicía. Imos pasar ao seguinte século, que temos aquí xa directamente o 20, a partir do ano 1950. É onde podemos empezar a falar de o rexurdimento, as cuestións máis importantes, se queredes, en materia tamén de produción e de calidade dentro da literatura galega. Aquí seguro que vos sonan todos os nomes que temos en azul. Por exemplo, a Editorial Galaxia, falamos nalgúnha ocasión da Editorial Galaxia nalgúnha recomendación de libros, temos a Nova Narrativa Galega, o movimento da Nova Narrativa Galega, temos a Xeración do 36, a Promoción de Enlace ou a Xeración das Festas Minervais. Dende o meu punto de vista, o século XX, a partir do 1950 ata o 1950 en diante, é o mellor século para empaparnos, non? De literatura galega e das cuestións pois tamén máis alá da literatura, sociais, políticas e demais, que temos para coñecer a literatura, a lingua e a cultura galegas. Neste caso, a Editorial Galaxia, o grupo que se forma alrededor da Editorial Galaxia, pois formado por Ramón Cabanillas, Ramón Otero Pedrallo ou Bernardino Graña, entre outras persoas, fan un labor fundamental na movilización, non? Da lingua galega e na promoción de textos en galego, na publicación dos textos en galego. Sabedes que, pois, despois da Guerra Civil, un pouco antes da Guerra Civil, meses antes, hai textos que non se poden chegar a publicar en Galicia, a Guerra Civil, para situarnos, a Guerra Civil Española, non? Falamos do ano 36 ou 39, pero a represión franquista, a ditadura e demais, chega moito máis alá do 75, e despois moito máis alá da morte do ditador. Polo tanto, toda a cuestión de publicar en galego e demais durante a Guerra Civil era prácticamente imposible. Sabedes que moitos títulos publicanse directamente na Argentina, por exemplo, en Uruguai, en outros lugares máis alá do océano onde puideron emigrar as persoas galegas, pero dentro de Galicia era moi complicado levar a cabo esta cuestión. Por lo tanto, debemos destacar aínda máis, non? O tesón e o traballo levado a cabo por estes movementos que se inician antes da guerra, pero que son un sostén importantísimo para a literatura galega.
Por exemplo, da nova narrativa galega, da xeración da nova narrativa galega, destacamos a persoas como Blanco Amor, Eduardo Blanco Amor ou Ángel Fole, que seguro que tamén coñecedes, da xeración do 36, Álvaro Cunqueiro, Aquilino Iglesias Alvariño e outras moitas persoas, ou da promoción de Enlace, aquí destacamos a unha muller fundamental, Luz Pozo Garza ou Antón Tobar. Xeración das Festas Minervais un destes certames literarios, non, tamén que se empezan a facer en Galicia, neste caso, ademais promovido pola Universidade de Santiago de Compostela, sempre pois a cultura ten que intentar tirar destes outros lugares, non, de cultura, de promoción e de, polo tanto, mantemento da lingua e da cultura galegas tamén aquí. Pasamos directamente ás Irmandades da Fala con Antón Vilar Ponte ou o recoñecidísimo Grupo Nós, coa revista Nós, e con toda a promoción Nós que se produce grazas a este grupo. De quen falamos aquí? De Vicente Risco, de Ramón Otero Pedrallo, de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, entre outras persoas, e aproveito para dicir que xa que temos aquí o Grupo Nós, se alguén non coñece Rianxo, terra da maioría destas persoas do Grupo Nós, pois que se pase por ali porque é unha vila fantástica onde vos podedes empapar tamén das vivencias que moitas destas persoas contan ou levan de alguna forma directa ou indirecta as súas obras. Pasamos directamente ao Seminario de Estudos Galegos con Ricardo Carballo Calero ou Xosé Filgueira Valverde e despois a xeración do 25 con Manuel Antonio, poeta do mar. Que temos aquí? A triste guerra civil, o traballo na Galicia exterior e todo o que supuxo, como vos comentaba xa na época anterior. Destacamos, por exemplo, a Luís Seoane, moi recoñecido e coñecido probablemente polas persoas da Argentina, e Eduardo Blanco Amor. No século XIX, que mo saltei, acabo de velo aquí na diapositiva, faleivos do Rexurdimento, cando antes de empezar a falar destas outras épocas, pero salteime a Rosalía de Castro, por exemplo, cos seus cantares gallegos, a Curros Enríquez, a Eduardo Pondal, Lamas Carvajal, Valentín, ou Marcial Valladares. Fixadevos que sí que mencionei o Rexurdimento, pero non as autoras e os autores. E tedelos aquí para que non se vos esquezan como me pasou a min antes de iniciar a diapositiva. Que máis temos por aquí? Pois, pasamos da literatura que podemos conversar despois na parte do coloquio e entramos de novo nunha parte de lingua, non? Unha parte máis lingüística. Neste caso, que traemos hoxe? Os pronomes indefinidos. Os indefinidos, en realidade. Despois falaremos de si pronome sí ou si pronome non, ou cando son pronomes ou cando non son pronomes. Polo tanto, os indefinidos, que seguro que os coñecedes, o mellor non como indefinidos, pero sí que os utilizades a diario, e se non o facedes, aproveito para que empecedes a volver engraxar esa maquinaria lingüística galega no coloquio de despois. Tedes aquí os indefinidos como uns, unha, unhas, algún, algúns, algunha, algunhas, é dicir, singular e plural, e outro, outros e outra, outras. Vedes que en realidade non son tantos, simplemente está a flexión de xénero e a flexión de número. Tedes aquí exemplos, isto sei que o sabedes, e dedes dicir, ui, que fácil todo isto. Tedes aquí exemplos á dereita dos indefinidos, por exemplo, con un papel ou uns papéis, con unha pomba ou unhas pombas, se queredes, con algún tipo de viño ou algúns tipos de viños, se o queremos facer en plural, con algunha vez ou algunhas veces, no caso do plural, con outros, imos ir outro día ou imos ir outros días, e con outra na outra beira ou as outras persoas, por exemplo, que sería máis fácil ou máis normal, máis habitual, non? Ben, sobre os indefinidos, quería que quedaran aquí, que vos quedaran nos vosos apuntamentos, non, nos vosos materiais descargables, porque imos falar de contraccións. Sei que o tema das contraccións ten saído nalgúns coloquios, nalgúnas partes de coloquio destas sesións que xa levamos uns meses mantendo, e, polo tanto, chegou o momento de estruturar de alguna forma como se forman as contraccións neste caso. Que son as contraccións? As contraccións en galego son a unión de dúas palabras, normalmente. Normalmente son indefinidos con contraccións. Con preposicións. E aquí traemos indefinidos que contraen coas preposicións de, en e con. Que acontece con estes de, en e con cando se atopa con un indefinido? Pois que fan unha contracción. E aquí tedes dous cadros que recollen o que acontece con unha, uns, unhas e con algún, algunha, algúns, algunhas. Vedes que tipolóxicamente son distintos no sentido de que unha, uns e unhas teñen a mesma raíz, o mesmo lexema, e algúns e algunhas acontecelles o mesmo, non? Por iso están en dúas táboas.
Polo tanto, na parte que está pintada, non? Na parte que está rosa, que non sei se é un pouco rosa, granate vermello, non sei como podedes aprecialo vos mellor, pero nesa parte que está en cor temos o indefinido e na parte da dereita temos as preposicións. Fixádevos que no caso de un, unha, uns, unhas, podemos facer contraccións con 3 preposicións, con de, con en e con. Despois, na parte de algún, algúns ou algunhas, só facemos contraccións con de e con en. Non facemos a contracción con esa outra preposición, con. Así que acontece se misturamos un e con de, ou de con un, dá igual a orde dos factores? Pois que se produce unha contracción dun, escrita D-U-N, como tedes aí no primeiro oco desa táboa. Para flexión en feminino, dunha. É aí onde aparece o primeiro envelar, non? No que estamos reparando agora, ainda que xa se dixo en unha ou en unhas ou en algunha e en algunhas. Se tedes tamén dúbidas sobre isto, empezade a poñelas polo chat e despois seguimos falando. No caso do masculino, pois duns, e no caso do plural en feminino, dunhas. Tedes aí a táboa, mellor explicada probablemente do que eu poida facer. Que acontece cando temos a preposición en co indefinido un? Pois que temos outra contracción, neste caso, nun, nunha, nuns, nunhas. Por exemplo, nun momento dado, podemos empregar a solución lingüística que queiramos, ou nunha determinada época histórica destacan estas persoas autoras, ou nuns momentos determinados ou nunhas épocas históricas. Sería a forma de utilizar esta contracción. O mesmo acontece, vedes que é moi semellante en todos os casos, o mesmo acontece cando atopamos a preposición con e o indefinido un, que se forma unha contracción que se desenvolve da seguinte forma: cun para o masculino singular, cunha para o feminino, singular, cuns para o plural e cunhas para o plural feminino. Pasamos ao seguinte cadro. Que acontece cando atopamos a preposición de co indefinido algún? Pois que se fai unha contracción dalgún, sen apóstrofo nin sen ningunha separación. Dalgún para o feminino dalgunha, para o plural masculino dalgúns e para o plural feminino dalgunhas. Igual que cando atopamos a contracción a preposición en máis o indefinido algún, temos directamente nalgún, non en algún, nin outra solución que nos poida sair. Nalgún para o masculino singular, nalgunha feminino singular, nalgúns para o masculino plural e para o feminino plural nalgunhas. Non sei se quedou máis ou menos claro, penso que está mellor, máis visual no cadro, pero se tedes dúbidas de algunha cuestión das que acabe de falar ou se queredes algúns exemplos, seguimos falando na parte do coloquio. Por qué? Porque agora pasamos ao verbo ser en pasado. Sei que eliminarvos esta diapositiva da sociolingüística ao final vaivos cargar de máis materia lingüística, propiamente, non? Semántica, sintáctica e demais, entón igual me estades odiando moito neste momento ou igual non, pero gustaríame traervos o verbo ser en pasado. Por que o verbo ser en pasado? Se xa falamos de pasado nalgúna ocasión, pois porque o verbo ser en pasado é tremendamente irregular. Son estes típicos verbos que as persoas que están aprendendo galego, por exemplo, lles xeran unha dor de cabeza tremenda. Eu creo que falamos nalgúna ocasión da irregularidade do verbo ser, probablemente igual tamén falamos da conxugación, de como conxugar non o verbo ser de diferentes formas e como é de irregular, pero quedavos por aquí o verbo ser en pasado, tanto tedes o presente, tedes o pretérito e tedes o copretérito. Por que pretérito e copretérito aquí pegados ao presente? Pois para que vexades que pretérito e copretérito van collendo formas ou van recordando de alguna forma a ese presente. Entón, lingüísticamente, creemos que é moito máis fácil aprender o pretérito máis o copretérito, que serían as formas pasadas, non? Dos verbos en galego, neste caso, pois, do verbo ser, creemos que é máis fácil lingüísticamente comprender o presente para ver como se forman o pretérito e o copretérito. Hai formas que non teñen nada que ver con ningunha outra, como é o caso de fun, da primeira persoa do singular do pretérito do verbo ser, que non se parece absolutamente nada, pero fixadevos a variación que hai de presente son a pretérito fun ou a copretérito era. Queda por aquí para que lle botedes un ollo, pero que saibades que, é un deses verbos que é normal que vos custe. Por iso, para intentar axudarvos con esta cuestión dos pasados do verbo ser, temos aquí unhas diferenzas
bastante esquemáticas entre pretérito e copretérito dos verbos. Sabemos que lingüísticamente os tempos pasados, elabóranse de forma diferente, non? Nas distintas linguas, mesmo nas linguas que podamos compartir, alén do galego. E no caso do galego, pois destacamos que temos un tempo pretérito e un tempo copretérito. No caso do pretérito, temos un tempo simple, no copretérito tamén temos un tempo simple, pero hai pequenas diferenzas que non sempre son fáciles de determinar ou que non sempre son fáciles de saber que tempo podemos utilizar de forma máis correcta aquí ou neste outro lado. Por se vos axuda, o pretérito, aínda que é un tempo simple, expresa unha acción pasada que está rematada. É dicir, supónse que esa acción que expresamos en pretérito, nesta segunda columna que temos aquí na diapositiva anterior, enténdese que esa acción que estamos expresando no pretérito xa está pasada, xa está rematada e, polo tanto, sería raro, sería case imposible que volveramos sobre ela. Porque sempre é todo máis fácil cando exemplificamos, recollemos aquí 3 exemplos. Por exemplo, eu fui unha persoa moi curiosa. Que significa que eu diga, se eu dixera, que son unha persoa moi curiosa? Pois que agora xa non o son. Por que? Porque dixen fun. Se dixen fun en pretérito, significa que non vou volver ser unha persoa moi curiosa. O mellor, se estes exemplos obviamente están descontextualizados. Se o mellor me refiro a unha acción concreta, a unha época da vida concreta, probablemente, como non volva tampouco a esa época da vida ou a esa acción concreta, pois poida utilizar tamén o pretérito porque non vai volver ser así nese contexto, non? Pero técnicamente o máis fácil é pensar en accións que están pasadas e rematadas, que non imos volver sobre elas, polo tanto son totalizadoras no sentido de non hai volta atrás, non? Así que eu fui unha persoa moi curiosa, vai implicar esta utilización do pretérito que xa non son unha persoa curiosa, e que polo menos na miña idea non estaría a volver ser unha persoa que ten curiosidade, non? Por exemplo, no segundo exemplo que tedes aquí na parte do pretérito, creo que está igual e máis fácil, meu avó foi carpinteiro. De novo volvemos a esa segunda columna do verbo. Se meu avó foi carpinteiro, é que agora non é. Ben porque estea, pois, morto, por exemplo, porque falecera, ben porque foi carpinteiro un tempo, pero nunca máis volveu ser carpinteiro, ou ben porque estea xubilado. É dicir, xa non se dedica a carpintaría e non se vai a dedicar nunca máis. Polo tanto, tamén pretérito para estas accións que están rematadas e, polo tanto, pasadas. E o último exemplo, igual de uso máis común ou igual máis fácil na coloquialidade, non? Fostes ao cine onte. Que acontece aquí? Que ou só podíades ir ao cine onte ou falastedes de que onte íades ir ao cine. Polo tanto, fostes onte. Rematastedes esa acción. Fixadevos que aquí, como ademais a cuestión de introducir o cine, ao cine, neste caso, ir a un lugar. O cine sempre ten unha duración temporal, no sentido de que se imos ao cine é por un tempo determinado, así que unha vez rematou, enténdese que onte non volvemos ir ao cine, non? Non sei se me expliquei correctamente, pero cando falamos de cuestións que teñen ademais un horario determinado ou que tendes que ir a ese lugar para facer algo concreto, por exemplo, o médico. Foches ao médico onte, fostes ao médico onte, por exemplo, calquera destes outros exemplos. Enténdese que é unha acción que está rematada e que non imos volver, polo tanto, sobre ela. Non nese momento inmediato, polo menos. Temos despois o copretérito, que, como vos digo, tempo simple tamén, non temos tempos compostos en galego, pero por se acaso queda por aquí o recordatorio para que non o esquezades, e o valor, neste caso do copretérito, expresa sempre unha acción pasada que non está rematada, sobre a que podemos volver, que é habitual, tamén pode ser unha acción habitual, ou que serve de marco para outra acción. É dicir, unha acción que estamos facendo, que está enmarcando, non? Outra acción que podemos facer ao mesmo tempo. Polo tanto, aquí ten un aspecto durativo, no sentido de que esa acción que se expresa en copretérito pode ter unha durabilidade no tempo maior e, polo tanto, podemos facer outras accións por riba desa, de alguna forma. Exemplos, como sempre. Cando era nena, xogaba na rúa. Era unha acción habitual, polo tanto, cando era nena xogaba, neste caso, xogaba, significa que ía moitos días a xogar á rúa cando era nena. Non podo dicir que cando tiña 8 anos e un día a tarde do 4 de setembro de 4 a 8 xoguei na rúa. Non, senón que xogaba. Isto indica aí a diferenza entre xoguei ou xogaba. A diferenza entre pretérito e copretérito, non? Unha acción puntual, rematada e demais contra outra acción que era habitual. Xogaba habitualmente na rúa.
e diredesme vos, xa, pero nunca máis vas a poder ser nena e, polo tanto, é unha acción pasada e rematada. Xa, é unha acción que está pasada e que está rematada por un tempo biolóxico, non? Normal, por un devir biolóxico normal e habitual, pero expresa, neste caso, continuidade, expresa algo habitual. Polo tanto, non se podería indicar nunca en pretérito. Neste caso, o copretérito sería o que marca unha habitualidade dentro do pasado, como vos digo aí na explicación que tedes máis arriba. Outro exemplo, mentres cosía, éramos moi ruidosas. Mentres cosía, pois, miña avoa, miña nai, miña o que sexa, ou meu o que sexa, éramos moi ruidosas. Era unha acción en curso no pasado, polo tanto, mentres miña nai facía algo, ou miña familiar ou meu familiar, nós éramos moi ruidosas. Estábamos facendo moito ruido, pois aproveitando o ruido da máquina de coser, por exemplo, facíamos moito ruido. Neste caso, é unha acción en curso, como vos digo na paréntese, é unha acción en curso que aconteceu no pasado. Pode ser onte, pode ser hai 10 anos ou pode ser hai un século, por exemplo. E no último caso, o último exemplo, era moi triste a situación. Neste caso temos un era tamén dese copretérito e o que temos é unha acción pasada, que tivo certa duración no pasado tamén. Era moi triste a situación, significa ou remite, por esa utilización precisamente do copretérito, remite a que esa cuestión triste ou esa situación triste, non? Se mantivo, se sostivo de alguna forma durante unha duración determinada do pasado. Espero que non vos doia moito a cabeza. Repito que se tedes dúbidas, se queredes falar de exemplos máis concretos ou calquera outra cousa, temos agora nun intre a parte do coloquio. Nos pasamos a un pouquiño de práctica. En realidade, vos pasades a un pouquiño de práctica. Como non sei se vos estades animando a escribir moito no chat, vou vos dicir que nos contedes polo chat algunha vivencia pasada para a que teñades que empregar o verbo ser ou calquera outro verbo en pasado. Pero lembrade o mellor utilizar o verbo ser. Exemplo, fun moi bromista con Antía e agora está enfadada comigo. Tedes aquí exemplos dos que podedes tirar, vivencias que nos podedes contar empregando o pasado. É moi fácil se pensades en algo que fixestedes onte, por exemplo, ou hai 5 anos, ou hai un mes, ou no verán, por exemplo, e aí sempre vos vais a ir unha produción en pasado. Aproveitade para escribila, reparade en como a escribides e mirade tamén ese uso que facedes do pasado, se é pretérito, se é copretérito, e despois vemos como o que me ides contando. Sen máis non, na recomendación de hoxe temos un libro, hoxe falamos de literatura, polo tanto, hoxe imos recomendar un libro. Igual o coñecedes, pero se non o coñecedes aproveito para recomendarvos que o coñezades, o libro 13 badaladas que nos vai levar directamente a unha historia misteriosa en Santiago de Compostela, bueno, en Galicia en xeral, pero particularmente en Santiago de Compostela. É un libro de, como vos dicía, dun dos autores máis relevantes, non? do século XX e tamén XXI, ten moitas obras tamén no século XXI. Neste caso, creo que tamén tedes a produción audiovisual, unha película, pero recomendo vos o libro, aínda que non vin a película, pero dixeronme antes que estaba mellor o libro que a película. Neste caso, se podedes acceder ao libro nas vosas bibliotecas dos centros galegos ou nalgún lugar onde poidades ter o libro físico ou descargar o libro electrónico, por exemplo, pois é o máis recomendable. Se non, sempre podedes ir directamente á Editorial Xerais e pois ver as opcións que teñen para consultar o libro. Fixadevos, falamos de literatura, falamos tamén de editoras, neste caso, o caso de Xerais sería tamén unha cuestión moi relevante e importante para tratar nestas clases de literatura de lingua e cultura galegas. Sen máis, ata aquí esta primeira parte da sesión de hoxe e agora, antes de pasar á parte do coloquio, sabedes que temos sempre un vídeo, unha transición musical maravillosa. Que temos hoxe? Pois hoxe temos un centro galego que se atopa en Vitoria, en Álava. O grupo que ides escoitar agora e ver chamase Arte Galega e veñen, como vos dicía, do País Vasco. Así que, dentro vídeo, vémonos nun intre.
Que tal? Seguimos aquí nesta segunda parte de coloquio. Hoxe, ademais, tiñades unha encomenda que vos deixei por aí para que vos animedes a participar nesta segunda parte. Creo que había unha pregunta por aí onde alguén pois tiña curiosidade en saber se existían pois algún lugar onde se aloxaban os materiais cos que traballamos nestas sesións dos martes á tarde. Esta pregunta en pantalla. Pódense descargar os materiais nalgún sitio. Efectivamente, está todo pensado e podedes acceder á páxina web de Galicia Aberta ou Aula Galicia Aberta, directamente se poñedes no buscador de Google, na páxina web de Galicia Aberta, Aula Galicia Aberta, no curso de Lingua e Cultura Galegas do ano 2025, tedes un enlace para descargar cada un dos materiais de cada unha das sesións. Hoxe estamos na sesión 18, a lección que nos corresponde é a 13, hoxe, e podedes acceder, polo tanto, ás presentacións en PowerPoint, en PDF, neste caso, en formato descargable. Podedes acceder ás leccións que traballamos aquí todos os martes, ou tamén podedes acceder aos vídeos das clases e tamén aos vídeos das persoas convidadas que nos acompañan sempre, unha vez ao mes. Sempre temos unha persoa convidada que ven compartir pois a súa experiencia, a súa relación coa lingua e coa cultura galegas connosco nestas tardes de curso de martes. Así que non perdades a ocasión de ir, se vos perdestedes algunha clase, pois de consultala porque están colgadas en liña, ou de descargar os materiais por se queredes botarlle un ollo ao voso aire. Non sei se hai algunha pregunta máis. Ben, temos aquí alguén que nos di o seguinte: hola, son Celina e escribo de Santa Fe en Argentina. Estou estudando o idioma galego con vos e con moito entusiasmo. Envío vos saúdos e agradezo moito por esta oportunidade. Pois, benvida, Celina, está excelente que nos acompañes nestas aulas de lingua e cultura galega. Espero que, aparte de estudar e aprender con nós con moito entusiasmo, esteanche resultando útiles estas clases. E simplemente lembradevos que, por exemplo, para presentarnos e para dicir como nos chamamos, se eu quero dicir hola, son Noelia, o verbo que utilizo é o verbo ser. En este caso, teño que utilizalo en presente. Para utilizar o verbo ser en presente en lingua galega, como podo conxugalo? Pois da seguinte forma: eu son, S-O-N, ti es, el ou ela é, nós somos, vos sodes, eles ou elas son. Así que, aínda que no comentario de Celina enterámonos perfectamente do que nos quere dicir, digamos que iso é un calco máis apegado, non, ao portugués neste caso. Así que en galego escribiríamos a primeira persoa do singular do verbo ser, en presente, sería son. Eu son Celina neste caso. E fixadevos, bueno, neste caso escríbenos desde Argentina, pero seguramente teñas formación ou coñecemento ou mesmo familia, non? Portuguesa, e por iso temos unha intercomprensión tamén tan alta entre galego e portugués, e por iso o teu comentario pois ten determinados características ou determinadas palabras que son máis propias ou están máis apegadas ao idioma portugués. Lembrade tamén que as persoas que tedes esta lingua como lingua vehicular, o portugués falo neste caso, temos unha intercomprensión altísima entre o galego e portugués, polo tanto, ás veces non se sabe exactamente en que idioma se escribe, en que idioma está escrito, se en galego ou se en portugués. E iso tamén é unha maravilla deste continuum lingüístico do que falamos aquí en moitas ocasións. Así que, benvida, Celina, grazas pola túa achega e pois moito ánimo tamén con esta nova aprendizaxe. Que máis temos por aquí? Exemplos que nos van pasar agora mesmo. Fun moi feliz cando estiven en Galicia, dinos Dínora. Pois moi ben feito tamén este exercicio que vos mandábamos aí de poñer en práctica estas cuestións verbais, neste caso. Alégrome de que, espero que sexa verdade, pode ser inventado, pero se foi verdade, alégrome de que o foras e que aproveitedes tamén para visitar Galicia cando poidades. Grazas por a chega, Dínora. Non sei se temos algunha cousa máis. Eu fun... Este gustoume. Alexandre dinos, eu fun moitoxe de pequeno.
excelente produción lingüística que temos aquí, para as persoas que o mellor non coñezan non esta fraseoloxía ou esta frase feita en lingua galega, ser un toxo, seguro que o coñecedes porque xa está internacionalizado mesmo en camisetas, en bolsos, en múltiples lugares se pode ver en suadoiros, en múltiples sitios se pode ver esta expresión, non? Ser un toxo. En Galicia ser un toxo é ser alguén digamos, de trato difícil, que non ten moi bo humor, que ademais non lle gusta moito pois tratar coa xente ou que non lle gusta moito socializar, non? Ser unha persoa pois introvertida, pero non de vergoñenta, senón de que non lle gusta o trato coa xente, non ser coloquialmente unha persoa borde. Iso é ser un toxo, en clara alusión a esa parte do monte galego, non tan importante que son tamén os toxos. Así que, Alexander, grazas pola túa produción, porque ademais nos serviu para exemplificar este refraneiro tamén, esta escolma de frases feitas que temos maravillosas en Galicia tamén. Liliana, dinos, cando nena era compañeira de miña avó. Vale, neste caso, o que está moi ben tamén, pero neste caso, que che diría Liliana, perdón, era que cambiaras a posición do verbo. Quedaríanos moito máis claro, se queredes. Se dicimos, cando era nena, era compañeira, mesmo repetir 2 veces, porque cando nena non é unha estrutura sintáctica que nos empreguemos en lingua galega. Enténdese perfectamente, isto tamén quero aclaralo, enténdese perfectamente, pero non quere dicir que ese sea normativamente o máis correcto, non? Entón, cando era nena, fun compañeira ou era levábame moi ben, se queres, con miña, en no noso caso diremos aboa. Isto, de novo, como falamos antes, no comentario da compañeira, no primeiro comentario que abriu, un dos primeiros comentarios que abriu a sesión de hoxe, dicíamos que hai moitos calcos, non, do portugués na lingua galega, ou que podemos aplicar moitas solucións semánticas, sintácticas, idiomáticas en xeral do portugués na lingua galega. Entón, este é o caso de avó, pero fixadevos que sí que xa o falamos no vocabulario da familia en sesións pasadas, que nos para o galego sí que temos flexión de xénero na palabra avó e avoa. Polo tanto, se quero referirme a nai da miña nai ou a nai do meu pai, podo dicir que teño unha avoa, pero está moi ben traída tamén a túa produción, Liliana, moitas grazas. Que máis temos por aquí? Rita, que nos di, moitas veces é o corrector que cambia o son polo sou do portugués. Efectivamente, a verdade é que, Rita, grazas pola chega, porque a verdade é que sí que normalmente o teño en conta e hoxe despisteime de dicilo. Sí que os correctores, fixadevos que sempre moitas veces nos cambian as palabras e eu a mellor corrixímbolos sen ter por qué. Pero que saibades que, aínda que o cambie, vos imos entender perfectamente porque temos unha altísima intercomprensión entre as dúas linguas. Algunha cousa máis? De Rita, de novo, un exemplo. Fun moitas veces a Galicia nos anos 90 e fun moi ben recibida pola familia. Un exemplo maravilloso e direivos que neste comentario de Rita podemos ver unha variante dialectal, non? Neste caso, ese moitas que nos recolle Rita, é un dialectalismo neste caso. É certo que igual tamén a min me escoitades moitas veces dicir moitas veces, porque é un trazo propio tamén da miña zona, non? Entón, é algo que é un dialectalismo, é propio de zonas concretas do mapa dialectal de Galicia, non? Pero o normativo, digamos que o que está recollido dentro da norma da lingua galega da Real Academia Galega sería moito, moita, moitos, moitas, neste caso. Polo tanto, se queremos que a produción se achegue a norma galega, deberíamos dicir fun moitas veces a Galicia nos anos 90 e fun moi ben recibida pola familia. Neste caso, aquí sabedes que sempre existe un debate, non? Sobre a normativización do idioma e sobre como utilizamos despois nos as formas normativas ou como non o facemos. Pensade que as normas idiomáticas, as normas dos idiomas, sempre son un vehículo que nos serve, un
un fío conductor, mellor dito, que nos serve para aprender e para ensinar e para ter un referente, non? No que basear sobre todo a docencia da lingua e a transmisión interxeracional tamén da lingua cando se fai fora do ámbito familiar. Despois, as realizacións propias, as realizacións, cotiás, familiares, que se fan naturais, non? Da lingua fora do ámbito académico, pois están cargadas sempre de cuestións marcadas por trazos dialectais, por outros, influídas por outras cuestións varias sociais, sociolingüísticas, sobre todo, que fan que teña realizacións diferentes, non? Por iso eu puntualizo como sería a norma, pero non se penaliza, vale? Está ben que haxa múltiples realizacións das palabras, neste caso, da morfoloxía galega, neste caso. Vai ali o vos metín. Algún comentario máis? Último comentario, dinos Laura, cando era pequena noxábame, a miña nai me decía, anda, non seas toxo. Pois mira, outra vez temos aquí, volvemos recorrer a este ser un toxo, non? Xa como cosmovisión galega, case, e diremos que nesta produción de Laura daríanos para falar moito rato a colocación do pronome. Fixadevos que aquí temos un cando era nena e enoxábame, está o pronome posto despois do verbo en posición, posnuclear, digamos. En este caso deberíamos poñelo antes, prenuclear, é dicir, cando era pequena e me enoxaba, neste caso debera ser así, porque ademais de ter unha conxunción copulativa, temos un cando que tamén nos está marcando de algunha forma unha subordinada, que é a que continúa despois. A miña nai dicíame, anda, non sexas toxo, neste caso. Ademais, nesta produción literal que nos recolles entre comiñas, non nos imos meter porque aí reproducimos directamente as palabras da túa nai. Moitas grazas pola chega e por ter realizado os deberes que vos dixen nalgunha das diapositivas de forma tan maravillosa. Ímolo deixar aquí por hoxe, así que, pois, pola miña parte, darvos as grazas por estar un martes máis con nós e desexo que teñades moi boa semana e que nos vexamos o vindeiro día. Ata logo!